comentado e chis tamén, de a representación da Asociación de Mulleres Dorna do barrio de Colla. Está Aurita, que é a súa presidenta, tamén está Marga, que é a vicepresidenta, e Mucha, que, aínda que vocal, tamén é a representante da Marcha Mundial das Mulleres, que se celebra cada ano, cada certo tempo, nunha cidade e que acolleu esa celebración fai, non sei, 4 anos, a cidade de Vigo, donde, bueno, se reflexiona sobre todos os temas que nos compiten as mulleres e os homens, porque en definitiva somos todos, non? Todos somos do mundo. Elas non é a primeira vez que están aquí, xa cando fixemos o traballo sobre o roteiro, gustosamente se prestaron a tamén ter unha xuntanza co alumnado de primeiro de bacharelato para contarnos as súas experiencias cando elas chegaron ao barrio, pero agora veñen de novo a contarnos a súa experiencia como mulleres que aprenderon a lavar no río, posto que fai moitos anos, cando elas eran unhas nenas, non existían as lavadoras. Para nada. E entón, pois, pretendemos que esta conversación pois sexa unha conversación fluida. Elas vannos a contar un pouco a súa experiencia, pero eu sei que vos tamén tendes algo preparado. Aí pasolle o testigo a Chis. Bueno, pois nada, como ben estivemos falando xa nas clases, isto forma parte deste proxecto de levar as batas ao pilón e queremos aproveitar a experiencia destas señoras para que nos conten un pouco as súas experiencias, as súas vivencias e todo o que nos podan achegar dese mundo para nós tan descoñecido como é o mundo das lavandeiras e dos lavadeiros. Entón, podemos empezar xa, bueno, se queredes vos contar algo antes, e logo eles tamén teñen aí cousas que lles interesan saber, pero ao mellor Aurita ou Mucha ou Marga podedes tamén falar do que queirades, porque ao mellor lles contades cousas que eles nin siquiera pensarían en preguntarles, non? Pois empezo eu porque son máis bella do grupo, porque é máis guapa xa. Bueno, cando nós éramos pequenas, bastante máis pequenas que vos, cando eu tiña 11-12 anos, a preocupación máis grande das nosas nais era que fóramos boas amas de casa. E para ser boas amas de casa tiñamos que saber lavar, cociñar, planchar, fregar e amasar, facer de todo. Prepararnos para o matrimonio, para casarnos e ser que os maridos non tuveran queixas de nós. Entón, nós, no meu caso, éramos varios irmáns. O meu pai era guardia civil e, por lo tanto, rotábamos de sitio en sitio, destinábano a distintos sitios. No primeiro, eu xa na aldea, con 11 anos e 12 anos e así, a miña avoa, que era da mesma cosecha que a miña nai, tamén tiñamos que saber lavar. Había que ir a lavar. E xa había, eu tiña un tío que era moi xeitoso, encañou a auga dunha mina e xa lavábamos en lavadoiros de pedra. E despois vivía en Monforte, sabedes que en Monforte pasa un río que era bastante caudaloso, que é un afluente do Miño, e ali non había lavadoiros, había que ir lavar ao río. Para ir lavar ao río facían unhas banquetas, chamábamos de banquetas así, con unhas rayas por aquí, e tiñan, para poñer as rodillas así un alto, poñámonos de rodillas no río e ali lavábamos a roupa. Cando acabábamos de lavar a roupa, se era brao, lavábamos nós, a cabeza e todo, porque quedaba o pelo moi ben. Entonces, desde moi pequenas xa tiñamos ese traballo. Eu, no meu caso, que a miña nai estaba moito enferma, tiña moitos fillos e había que, daquelas cuidábanse 40 días ou 50, pois tiña que lavar, tiña que ir, eu soiña, cunha tina na cabeza, de zinc, que era enorme, poñíalle así a mao para que non me doera tanto a cabeza, e no outro lado a tabla esa para poder lavar.
E era unha experiencia, foi unha experiencia bonita, porque coincidíamos as amigas, as que tiñan menos traballo que eu, iban acompañándonos, ¿no? Iban acompañándome. Entonces, lavábamos, charlábamos, falábamos de mozos, falábamos solas, facíamonos ilusión xa do que seríamos, queríamos ser actrices, porque en aquele momento tamén había cine. Entonces, xa trasladaron ao meu pai a Sober, e en Sober pois xa había lavadoiros, non había río, había o de Canaval, pero aí só era para lavar as tripas cando se facía matanza. Íbamos ao río Canaval a lavar as tripas, vacialas, quitarle toda a basura e tal, pero a roupa xa se lavaba en Pilós. Eu xa tiña 15 anos e con 15 anos pois eso, xa che gustan os mozos, xa estaba recién chegada a Sober e Sober era en aquel momento un sitio pijo porque había xente con cartos, este ano volvoulles tocar a lotería, había xente con cartos e había moito estudiante en Santiago e Salamanca e, a ver, era un sitio xa de, no verão sobre todo, que viñan todos os estudiantes e xa de coqueteo, de tontería e así. Entón, o Pilón, aí seguía lavando, porque aí xa non éramos 6, éramos 7 irmãos. E os meus pais 9. Ainda que se lavaba menos que ahora, porque aguantaba a roupa moito máis no corpo. Aguantaba no corpo, non se cambiaba todos os días. Pois íbamos lavar. E servíanos de tertulia para que as rapazas contásemos as nosas cousas, os mozos que nos gustaban, aquel que era tonto, outro que se quería meter contigo, as rapazas que xa tiñan parella, pois a ver, había como, por exemplo, que os mozos que andaban cunha moza moito tempo, despois facían, en aquel momento decíase burladelas, íbamos ás festas porque era o único que había, íbamos ás festas e ao mellor el bailaba con todas as mozas da festa e a noitiña era cando iba a xunto da súa moza. Entonces contábamos esas cousas, viñan tamén as señoras máis maiores que contaban as súas experiencias, e a veces ahora daste conta os malos tratos, as malas tal, que as controlaban os maridos, que as insultaban, que tiñan que lavar a toda velocidade para marchar para casa, poñíamos a roupa clareo, despois había que ir a regala cando era verano, no inverno caía a xeada por riba. Bueno, todas estas tertulias facíamolas nos Pilóns. Tamén había nas aldeas, máis aldeas, que eran máis para arriba, máis hacia o monte, había regatos e as mulleres lavaban os regatos. Por certo, teño fotos, pero teño sen Sober, a ver se as podo traer e ainda volas paso para a nosa base de imaxenes, que queremos tamén facer unha base de imaxenes. Que os mozos nas aldeas, moito máis arriba, xa non eran os estudiantes nin de Santiago, nin de Salamanca, nin nada, eran máis da aldea, traballaban no campo e tal, pero eran bastante máis sinvergüenzas. Entón, cando as rapazas iban a lavar os regatos eses con esas tablas ou nunha pedra, buscabas unha pedra que estuvera lisiña para poder restregar a roupa e darlle ali, pois iban casi sempre por ali a ver se estabas moi escotadas, se che vían as tetas e se lles gustaba, se non sei que e tal. Entón, esas experiencias eran bonitas, cantábamos, aprendíamos as cancións cando íbamos ás festas cas orquestas, que todas traían un animador ou animadora. Cando empezaron as animadoras xa incluso había máis xente nas festas, porque os homens iban a mirar as animadoras, a ver como viñan vestidas. E entón cantábamos moi ben, non sabíamos o que era a segunda, nin a terceira, nin a primeira, pero costónos e cas orellas un pouco. E pasábamoslo moi ben. Pasábamoslo moi ben a pesar de todo. A pesar de lavar, de ter os abañóns nas maus, de romper a xeada no Pilón, ir ao Pilón a lavar e cunha pedra romper a xeada, apartala para ali e poñerse a lavar, pasábamoslo moi ben. Eu recordo que debía de ter 40 de fiebre, porque tuve unha difteria a partir de aí. Tes que ir lavar un día, o mellor máis perro que hoxe, e fui lavar.
pero xa me levaron desmayado para casa. E era unha vida moi esclava para as nenas. Non tiñas opción de ler nada, só libros de santos, que sei a vida de todos. E os artículos da Guardia Civil, que era a revista que chegaba ao meu pai, e todo o que podías pillar así era eso. Entonces, o tema dos lavadoiros, eu agora que falamos deso, é verdad, había moi boas tertulias, éramos, ademais, non salía dali, como que non cotilleábamos, era todo entre nós. Iso che digo, as rapazas que tiñan un mozo de 2 ou 3 anos, despois deixábanas, en aquel momento, unha rapaza que tiña un mozo de un tempo, tiñase que marchar do pueblo, a Barcelona, a Venezuela, se empezaron as emigracións, pero tiñase que marchar, porque era maltratada, parecía que xa todo o mundo tiña direito a estar con ela e facer o que lle dera gana. Entonces, era unha vida bastante dura e era unha vida para as mulleres moi esclava. Moi esclava. Eu, inda en Colla, cando viñen pa Colla, o máis contenta que tiña foi porque tiña pilón no piso, e podemos asegurar que pasaba domingos enteiros da mañá a noite lavando no pilón. Lavando, venga. E a lavadora na miña casa entrou porque tuveronme que operar, unha operación pequena, e unha veciña levaba má roupa para lavar e non me pareceu, e comprei unha lavadora a plazos. Non era capaz de creerlo, decían que a lavadora estropeaba a roupa, pero dígovos que a roupa dura máis que a lavadora que cando lavábamos a mão. E esta é así un pouco por encima, para que vos dedes un pouco conta da vida que tiñamos as nenas, porque eu con 15 anos xa tuve que empezar a coser, cosía para fora. Cada vez que tiña que cortar algo, fartábame de chorar, cada vez tiña que cortar un vestido, un traxe ou así, porque estaba colocando os patróns, estaba se me chegaba a tela, porque tamén compraban as telas as casas. E teño ese síndrome, que agora cando vou a comprar algo boto unha cuarta de máis. Porque entonces estábamos moi castigadas. De colexio, a min aos 11 ou 12 anos me parece que xa me sacaron do colexio, xa non era obligatorio, aparte do pouco que ibas, porque tiñas que estar na casa, pois é así. E a experiencia, aquel tempo foi bonito porque o vivías desa maneira, e xugabas o que entre todas, e disfrazabas, e pintabas que, a ver, poñías tacos, eu roubaba os tacos a miña nai para andar con eles, sin que estuvera sola. Aquelas cousas que tiñas que sacar da imaginación para poder un pouco vivir, porque era dura a vida das nenas. A vida das nenas, dura, moi dura. Un pouco así, solo por encima. A ver, Marga. Bueno, pois eu teño máis rollo que ahorita, porque para min ahorita a súa infancia para min era unha nena rica. Eu era moito máis pobre do que ela. Eu con 7 aniños xa tiña que ir a lavar ao río de Loiva. Eu me criei en Covas, na provincia de Lugo, o sea, na costa de Lugo, en Viveiro. Estes días foi noticia que lle levou o paseo marítimo que tiñan ali. Entonces eu con 7 aniños xa iba a lavar a ese río, que lle chamaban río de Loiva, que logo xuntábase co mar. Non me digas onde nacía, porque non sei onde nacía, non sei onde viña esa auga. E recordo de estar lavando nas pedras, nunha pedra que buscabas no medio do río coa axuda de unha muller ou de 2 mulleres que axudaban porque eras unha neniña, e colocabanche unha pedra ben postiña cunhas pedras para que non che baixara máis para o centro do río. Entonces aí lavábamos como podíamos co xabón aquel de Sosa, que non era o xabón lagarto ni nada diso, era un xabón que facían na casa coas sobras do aceite, que nin aceite había, e pouco sobraba do aceite, pero bueno, era ese xabón que era malísimo. E bueno, esa foi a miña primeira infancia. Eu era unha nena, me criei con miña avoa materna,
carecíamos de todo, pero eu sempre procurei ser feliz. Eu iba á escola, era unha nena feliz cando iba á escola, e a escola para min era o mellor do mundo. É que eu ir á escola, cheguei a mentirlle a miña avoa porque só me deixaban ir pola mañán, que pola tarde tiña que facer outro que hacer. E cheguei a mentir unha tarde, e digo, se non me deixas ir hoxe á escola pola tarde, me van a botar fora porque vai a vir unha inspectora e me bota fora porque non estou. E chovía como a hoxe, e facía un vento ali en Viveiro cando pega, isto non é nada, aquel mar é bravo, bufa, e cada onda que os 10 metros supera os 20. E eu vivía mismo ao lado da praia, aí como se tivera un chalé, eu vivía ao lado da praia, desde a miña cama escoitaba o mar como roncaba, cando dicía, ui, hai mal tempo que ronco o mar. Entonces, bueno, que ese día mentiña a miña avoa porque quería ir pola tarde, porque había un neno que se chamábamos nós Jeromín, porque daquela botaban unha película de Jeromín, do fillo do rei ese. Estábamos todos tolos por él, porque se nos parecía a él. Eu, como iba Jeromín, eu quería ver a Jeromín. Entonces, daquela, as señoras maiores tiñan un pano de cubrir que se chamaban elas, como se chama hoxe? Un chal. Era negro con flecos. Entonces a miña avó díxome, toma, non había paraguas, onde estaban os paraguas? Onde está? De eso nada. Entón deixoume o pano de cubrir para que me tapara a cabeciña, para que cando chegara a escola, porque ainda tiña como daqui as travesas para ir á escola, andando. E tiña que pasar por un ponte, que ainda está hoxe, que é por onde baixaba o río de Loiba, que lle chamaban, para xuntarse co mar. E ese día estaba a marea alta, o sea, xa se xuntara co río. Eu iba tan tapadiña que caín ao río. Caín ao río, corteime entre pernas, fun sangrando, pero fun á escola. Non me quedei, fun á escola mollada e sangrando. Eso vos lo digo para que vos dedes conta da miña ilusión por ir á escola. En ese caso era por ver a Xeromín, pero bueno, tal. Bueno, lavadora, de que vas? Aí, río que te criou, non sabía nin que existían as lavadoras. Bueno, cando teña 13 aniños, as fábricas de conservas estaban nun pobo de enfrente que se chama Celeiro, como se fora aquí Cangas, pero menos lonxe, non? Entonces, eu tiña unha tía ali, unha irmá de miña nai, e bueno, facían falta os cartiños porque non había nada. E fun a traballar á fábrica de Rivas, don Juan Rivas, que era daqui de Vigo, con 13 aniños, e tuve que deixar a escola. Eu penso que aínda hoxe teño pesadelos coa miña carteiriña e ir á escola, que non sei que madera, pero para min era un trofeo. Dios, aquelo... Despois marchei para América e non puide levala, pero conserveina hasta que non puide máis. Aquela carteira co meu libro grado medio, que foi a donde cheguei, era unha enciclopedia que nos servía para todo. Non había un libro pa aquí, outro pa aquí, como tedes hoxe, non. Era unha para todo. Entón fun a traballar a esa fábrica de conservas, me quedaba na casa desa miña tía, porque non había autobús tampouco para ir para Covas, que era onde vivía coa miña avoa, e quedábame ali. Entón ali ela tiña 3 fillos, máis eles 2, 5, máis eu 6. Había que ir ao río. E o río, non sei onde nacía tamén, porque non era un río moi ancho, era moito máis ancho o río de Loiba, dali de Covas. E había que ir a lavar xa con 13 aniños. Entón puñémonos de acordo, cando vas ao río? Vou mañán. Ai, pois eu tamén voulle dicir a miña tía que me deixe. Eso despois de vir de traballar na fábrica, Eso. Ou se non tiñamos traballo, porque os traballos eran esporádicos. Se había peixe, traballábamos no bocarte, traballábamos no xurelo, no chinchiño pequeno, ali chamanlle chicharros, nas soubas, nas sardiñas. Entonces, se non había peixe, pois non traballábamos. Entonces, ese día poñémonos de acordo, vamos ao río. E aí no río facíamos barro, ai, de verdad, que ahorita dice que non cotillábamos, quitábamos ya pela todo mundo. Ali o que había, ai, e a que tuvera un mociño daqueles guapos de 14 aniños, e nos tiñamos tamén 13, 14 anos, mi madriña querida, e resulta que lle gustou máis aquela, e fomos á festa de San Pantaleón, e
en vez de estar comigo estuvo con aquela. E nos aí cantáballe, ese novio que tú tienes primero lo tuve yo, me alegro que te diviertas con lo que a mí me sobró. Escenificábamos a todo, aí empezaban as pedras do río a ir polo aire, porque era así, a outra teve unha pedra, non para darnos ca pedra na cabeza, sino para chapuzarnos, para salpicarnos, falándovos así, non lenguaxe que mellor entendedes vos, para non ser a chapuzar, vale? E aí xa levábamos un queixón, era como unha caixa que tiña un frente así de madeira e unha base. Entón aí metíamos unha peza de roupa des que íbamos para lavar e lavábamos de xoellos. Tiñamos que lavar de xoellos. Nesa pedra, primeiro enxabonábamos, despois aclarábamos, íbamos pasando, se tiñamos bon rollito, aí as que estábamos, se non, non había nada que facer. Entón enxabonábamos, quitábamoslle a suciedade e poñíamola ao clareo. Poñíamola ao clareo, mentres íbamos a roubar fruta, que había unha de frutales por ali. Hoxe non lle dades importancia ninguna, pero eu ainda hoxe vou de excursión e onde hai un frutal, ala vou a roubar a fruta. Eso queda aí, Para min é unha satisfacción. Comíamos os pexejos que só tiñan pelos, non había que nos trajara, pero non sabíanos a gloria, con tal de mangalos. Entrábamos así nas fincas e que nos viña un día, eu estaba subida nunha maceira, e o dono desde abaixo dicíame, que? E dicía eu, que de que? Que fas aí arriba? Collendo mazáns? Ai, sí, son túas? Non, son súas, pero damas, non? Deso non hai que deixar aquí, bueno, desas cousas, non? Así, pois, iba pasando o tempo, cheguei a coller unha fiebre tifoidea porque, como non había auga, íbamos á fonte a buscar a auga, tiñamos un molido, chamábase un molido, que é un rodillo, é como unha roda, puñerla na cabeza para poñer o caldeiro. Mira como eran os meus brazos de grandes, que eu tiña que esperar que viñera unha adulta ou un adulto para que me puxera o caldeiro na cabeza, para traer a auga para casa, porque tiñamos que levar a auga e despois ir a tirala. Entón collín unha fiebre tifoidea, o sea, tifus, e tuve que estar na cama. Pero a mí non me doía nada, eu estaba na gloria naquela cama. Non tiña que ir ao río, non tiña que ir á fábrica, non tiña que ir a nada. Ainda ben non me puxen ben, xa fun cunha tina de zinc, como decía aquí ahorita, unha tina de zinc que lle metía unha tabla por debaixo para que non se fundira co peso na cabeza, para poder levar máis carga. Eu recién salida de tifos, agora son gordiña, pero daquela non tiña menos carne que un guisado de arroz, non tiña nada, estaba así. Recordo que unha veciña eu viña do río, chovía, e claro, cando non chovía, lavábamos, aclarábamos e poñíamos a roupa a secar nas silvas ou nos toxos que había por ali. Entón xa traíamos casi media sequiña para casa, pero cando chovía tiñamos que traer torcida. Como torcían as nosas manciñas, vos podedes dar unha idea, a forza que tiñamos. Entón traía moita auga, pesaba, eu viña reventadiña, recordo que unha veciña me dice: pero, miña neniña, será posible que a ti te mandaran ao río con este tempo da maneira que estás? Ti vas a morrer, miña fiña, trae que che levo a tina. E levoume a tina para vergonza da miña tía, que non tiña ninguna paz descanses. Me da igual que descanse a paz ou non, que lle ven. Entonces, a ver, despois de eso, eu tiña unhas amigas, ainda teño hoxe, unha delas, dúas, que ela vivía arriba do río, moito máis para arriba do río, era unha casa que sola, que tiñan vacas e tiñan todo iso. Entonces ela sabía que eu pasaba necesidades nesa casa, e elas me cuallaban o leite, facíame cuallada do leite das vacas, e todos os sábados iba a tomar o leite cuallado, me quería moitísimo. Bueno, sigue sendo miña amiga, e desde ali partía o río. Eu non sabía o que era unha lavadora, nin cousa polo estilo, para nada. O sea, que máis vos podo dicir eu? Que o día que tuve un pilón, pasoume un pouco como ahorita. Non salía do pilón, lavaba todo, hasta eu me metía no pilón. Hasta eu me metía no pilón porque non podía creer que tuvera agua e pilón, posto que eu non tiña nin agua, nin pilón. Había que ir a buscar a agua á fonte, a auga para nós. E bueno, eu cando tuve na miña primeira lavadora, cando vim para a colla,
fai 35 anos. Hasta aí, e vivía en Vigo, non tiña lavadora. Lavaba no pilón dun familiar que me deixaba lavar no pilón, botaba clareo igual, despois torcía, e despois poñíamola a secar. A veces desaparecían as bragas, a alguén lle gustaban e levámanas. Bueno, eu cabía, non? Entonces decirvos que a pesar desta famosa crisis que estamos vivindo, que vos ao mellor non a sabedes ver moi ben, ou si, tedes unha infancia, tuvestedes unha infancia, unha xuventude moitísimo mellor que a nós. Pero eu, con todas esas carencias que tiña, o pasaba genial, porque vivía na playa, a min conocíame todos os ministros de Franco, daquela, de oír a miña avoa chamándome porque eu non salía da playa, é a miña playa, ainda sigue sendo hoxe a miña playa, é a miña playa. E todos me conocían por oír a miña avoa chamándome para que fora a comer o que había, Eu cando comín o meu primeiro bistec, tiña 18 anos, e me deu semejante alerxia que casi morro, chei como un boto. Entonces, pero mesmo así, eu tuve unha infancia moi feliz, xoguei todo canto se pode xogar, a estas da Guardia Civil, que eran as ricas do povo, non éramos as pobres, eran as do policía. Mi madre esa chupaba as do sifón cando viñan da tienda. As do sifón dicían, déjame beber un pouco dese sifón. Elas falaban castellano, eu falaba o gallego, pero elas falaban castellano porque eran ricas. Entonces eu a unha roubaba o bocadillo. Levaba un bocadillo de tilla e de membrillo. E digo vos isto porque fai un par de meses fun ao Celso Emilio Ferreiro, que tiña ali o meu neto pequeno, entón pediran así unhos avós para que contaran un pouco como fora a súa infancia. E bueno, aí estaba eu. E moitos se riron cando eu lle roubaba o bocadillo a Mariflor, que era filla dun guardia civil, un bocadillo de tetilla e membrillo, e eu eso solo no escaparate das tiendas. E cando a Mariflor dicía, oi, traigo un bocadillo de tetilla, porque que pasaba nas escolas? Enseñábamoslle os que xa máis sabíamos aos máis pequeniños, e este era máis pequena que a min. Eu era bastante listiña daquela, ahora non, daquela bastante listiña, porque dicen que a fama agudiza os sentidos, é verdad, Entón a Mariflor, que era máis pequena que a min, era das que lle enseñaba, tiña unhas mesas cuadradas grandes, e sentábamos que as pequeniñas a enseñarlles o silabario, A, E, I, O, U, e 1, 2, 3, 4, e eu xa sabía onde tiña a Mariflor o chaqueta dela co bocadillo. Entonces, para ir ao baño, teñaste que cruzar de brazos, ir a xunto da profe, e dicir, profesora, me deja ir a la pieza? E la profesora te decía sí o no. E dicía, si non me deja ir, me meo. Entonces, eu iba a pieza, pero de paso que pasaba, mangaba yo o bocadillo a Mariflor, e comió na pieza, que eu non tiña gana ninguna de ir á pieza. Comió ali, e despois os mocos da Mariflor chegaban ya hasta aquí chorando polo bocadillo de tetilla e membrillo. Bueno, esas anécdotas de que eu, o sea, fui moi pobre, carecía de moitas cousas, pero non carecía nunca de alegría, nunca me faltou a alegría, xamais. E bueno, pois despois xa cando empezábamos a ir cos nosos namorados, eu aí xa tiña o meu namorado, chamábase Pancho, era Francisco, pero chamábamoslle Pancho, e todos aí andaban ao mar, porque ali é un puerto pesquero, entonces os rapaces todos acababan no mar. Eu recordo que me puñía así na ventana, a ver se miraba subir pola, casi un día caía da ventana, para ver se eu miraba subir da playa, o sea, conocíamos todos os barcos desde lá, desde a colleira, conocíamolos todos. Dice, aí ven o Esperanza de la Peña, aí ven o Madre Andrea, aí veñen todos. E cando íbamos ao río, aí nos cantábamos todas esas cancións que sabíamos todas dos mariñeiros, e todas esas cousas, cantábamos o desafío, que vos dixen antes, se tiñamos algo que oíramos que criticaran as outras, cantábamos que murmuren, non me importa que murmuren, non me importa lo que digan, ni lo que piense la gente, que el agua lo aclara todo, al paso de la corriente. Entón aí volvías a armar outro lío. Ahora cantamos a quién le importa. Sí. Claro.
bueno, pois nada, depois cantábamos outras, somos os da Madre Andrea, todos os barcos tiñan o seu nome, e os mozos de cada unha pois andaban embarcados en diferentes sitios, e cando viñan as festas do patrón, que en Viveiro pois é San Roque, é Santa María, pois aí cantábamos os molos da Madre Andrea, chipum, vimos das 40 horas, ai la la lelo, la la la. Imaginadevos o que era ir naquel tempo ás 40 horas. Era unha barbaridade, xa eran uns barcos moi grandiños, non? Agora van aos 40 meses ou aos 50, non? Pero daquela 40 horas era moi lonxe para ir a pescar. Entonces cada vez que viña facíamos unha festa, andábamos detrás deles como moscas, igual que moscas. E bueno, que así foi a nosa, a miña polo menos, a miña adolescencia. Non me deixaron estudiar, non son unha persona estudiada, pois anímovos a que estudiedes, porque de verdad o saber non ocupa lugar. Eu vivo lamentándome toda a vida por non poder seguir indo á escola. Cando a profesora lle había dito a miña nai, nunha das poucas veces que a mirei, que dice, mira, esta niña es una pena que no siga estudiando, es una pena. Pero a miña nai, naquela entonces, non lle importaba. Miña nai non era unha mala persona, simplemente foi unha vítima da posguerra, simplemente, nada máis que iso. Entonces, bueno, pois non vos vou a contar ninguna cousa máis, porque o mellor chorábades. E non quero que choredes, quero que riades e que lle agradezades a vida, pois a situación que, aunque mala, en este momento, pois aínda é para min sobresaliente se me paso o meu tempo. Gracias. Yo voy a ser más breve que María. Bueno, yo también nací en la aldea, en Ío, y también a pie de playa como Marga. En Ío, ahí en Ío. Entonces íbamos a lavar a un regato que venía del monte, pero un monte pequeño. Y hacía pozos. Y entonces en el río había pozos y había unas piedras, no sé si las pusieron o cuadraban lisas ya para grabar. Entonces iba allí, se grababa y en verano con mi madre las echábamos y lo podíamos lisas así. Pero bueno, yo fui poco porque a los 14 años me vine para Roma. Entonces en Vigo ya no teníamos, mi hermana, yo vivía con una hermana y eran de esas casas que son varias y tienen un patio dentro con un pilón y tal y pozo. Lo que pasa es que el agua era brava, no daba el jabón, yo decía que era sosa. Algo así, que el jabón no hacía espuma. Entonces allí lavábamos poco. Tenía una vecina más abajo que tenía agua de la traída allá, era la única, y entonces alquilaba el pilón. Le pagábamos un dinero y lavábamos allí, porque teníamos agua en el grifo y el pilón. Y el agua para beber y eso, había una fuente en la entrada de donde está ahora la plaza de Isabel la Católica, en el barrio de Rivadavia. Había una fuente y había que ir a buscar el agua para beber, para cocinar y para todo. La del pozo la usábamos para enfriar cosas, porque como no había nevera, entonces para enfriar fruta, para enfriar bebidas. Entonces el agua del pozo estaba bien, en verano estaba a una temperatura fresca y en invierno, bueno, en invierno ya no lo usábamos, que no nos hacía falta. Y entonces yo después, cuando me casé, ya fui a vivir a una casa de campo en el bajo de la dueña y ahí teníamos un pilón, pero con bomba. Era pozo y había que darle a la bomba para rellenar el pilón y poder lavar. Entonces era un poquito un tos y para la casa también tuvimos un depósito arriba que había que llenarlo para tener agua dentro, si no, no había agua. Y bueno, ahí ya compré la lavadora, lo que pasa es que con la bomba no podíamos ponerla. No tenía que estar todo el tiempo dándola. No tenía fuerza para no llenarla de había agua. bastante. Entonces la llevé para casa de mi suegra que vivía cerca. Y después cuando vine para aquí ya la traje y ya... La vida te ya cambió. lavé con lavadora normal. Y bueno, un poco más, porque yo no fui tanto río como ellos. Como ellas. Bueno, pois creo que chegou o momento en que vos empecedes a participar, non? De as cousas que querades preguntar, tanto das que tiñades preparadas como das sorpresas que nos depararon estas conversacións. A verdade que é moi interesante tamén as outras cousas que nos contaron do pilón, non? O do lavadeiro, que poderíamos facer outras sesións falando das vosas vidas, das vosas experiencias, pero se cadra, non sendo que teñades así un interés especial, vamos a centrarnos un pouquiño no tema que nos ocupa, vale? Que a máis tamén tedes vos pensado sobre eso. Veña, podedes preguntar ou comentar simplemente, ou
Vale. Eu estou interesado en que comentedes o planchado, se se facía planchado, como se facía planchado. Falamos da época de antes da lavadora, claro. Guau. Eu, o planchado eran unhas planchas que a teño. Eran unhas planchas que se lle botaba brasas, que daquelas había lareiras, cociñaban nas lareiras. Entón, collíamos brasas, botábamos esa plancha, que era unha plancha de ferro negra, así, unha tapadeira, botábase as brasas, e había que estar continuamente soplando. Só se planchaban os vestidos, porque, aínda pa máis, daquela eran de lenzo e de unhas telas que se arrugaban, e para ir á misa e para as camisas dos homes, que só se lle planchaba a parte de adiante, porque despois levaban as chaquetas, pois, e os cuellos, pois había que soplar ali naquelas planchas, Cando xa fomos para, no meu caso, cando xa fomos para Sober, o meu pai, non sei como se arreglou, comprou unha plancha eléctrica. Non, ali había unhas planchas que se poñían riba da cociña, unhas planchas pequeniñas, dúas, que se poñían riba da cociña, estaba a cociña de ferro, non? De ferro, moi quente, poñíanse ali, e ali ibas planchando precisamente as cousas que, o que digo, o que se vía, só o que se vía. Entón, con aquela, quitabas unha, poñas outra e así. Pero despois deberon de empezar as eléctricas, porque o meu pai se trouxe unha eléctrica. Pero que pasaba? Había pouca luz, a luz non daba pa plancha, tiñamos que recurrir as así, e a eléctrica gastaba corriente. Entonces, había Se combinaban, non? había Utilizábanse que un pouco combinar esas unha e tal, outra. que eu recordo que aínda en Sober cheguei a usar a plancha das brasas. Despois xa había un carbón especial para as planchas, xa empezou un pouco a mellorar a tecnoloxía, xa empezou así a... Pero planchábase desde logo o que se vía, as pecheras das camisas, que en aquel momento había tanta escasez que os homes, para ir a un evento, unha boda, así, levaban solo de camisa blanca, por exemplo, esta parte. O resto era unha camiseta, unha cousa calquera. Pero esta parte, co cuello e tal, que era o que había que planchar, o que se vía. E unhos puños aquí soltos, para que se vieran aí ao salir a chaqueta. E había aquellos cuidos como de charol tamén, Tamén. que se Despois ponían aparte. xa empezaron as enaguas almidonadas e os cuellos almidonados. Aí xa tiñamos plancha. Pero podemos asegurar que eso era un traballo de esclavos. Almidonar aquelas enaguas para que te fixeran máis gorda. Agora poñémonos a dieta, pero daquela parecer máis gorda, con aquelas enaguas todas tesas, cheas de jaretas e de lorzas, todas aquelas así, todas. Que bueno, que foi un traballo tamén... Arrancaros, veña, rapaz. Faced preguntas que tampouco temos moito tempo. Non teníamos Claro. contador, se podía usar a luz que se quería, que non se Bueno, podía. eu en Teix roubaba. Tiñamos un caldereto, e que se uno saltaba o caldereto empezaba a hacer e apagabas a luz. Eu en Teix aprendí a roubar a luz. Tiña un cabliño así de nada, e había unha chapa que era a 2 plomos, e colocaba ali, e colocaba, rasquei un pouco o cordel por detrás, e planchaba de noite para non... A min un día, no Calvario, viví 13 anos no Calvario, e tiña a trampa no caldereto ese, pero mirábase desde fora, entón veu un inspector, que eran moi finos eles, veu un inspector e mirouna, e eu mirei que estaba chamando a porta, eu estaba planchando, aí xa digo que xa tiña a plancha eléctrica, e digo, anda, este gicho aquí, e entonces collín, salí pola ventana, e dicen, que quería? Non quería entrar, que quería mirar, digo, pois espera un pouquiño. Collín, subíme a unha silla, quitei a trampa, que me había enseñado o meu marido, de jardeina, e despois dixen, pode pasar, dice, agora xa non fai falta. Aí está. Que sigan preguntando. En Sí, sí. cuanto a... Moito tempo. Sí, é que non ten moito A ver, tempo. Caira. pero- Entón, cando íades lavar, soibades as mulleres, non? Bueno, Que pensabades diso, en plan, tiñas algún pensamento sobre que non foran os soros? Non se nos pasaba nin pola imaginación. A mí o que se me pasaba pola imaginación é que eu teño unha prima que era na casa que vivía eu con ela, e ela teña 7 anos máis do que eu, e ela quedaba de señorita na casa e eu era que iba a lavar.
eso é o que había. A marxinación, esa marxinación que agora está a orden do día, eu vivina moito nas miñas carnes, moitísima, pola propia familia. Se tiñades varias irmás, iades todas as mulleres ou as maiores aproveitábanse e mandaban as pequenas? Tamén, exactamente. E eles tamén, porque no meu caso, o marido da miña tía, que non descansa en paz, por suposto, era o que decía que vai a ela ao río. E cando a miña tía tiña unha fábrica e había que ir ao frito, ao xurelo grande frito, entonces estabas no frito porque ganabas media hora máis. Pero olía moi mal, olía xa cabeza, a peixe frita e todo. E na casa non había ducha, tiñas de lavar nunha tina. Dentro dunha tina, por un lado e polo outro. Entonces mandábame el, non, que vai ela por ti, porque podías facelo. Eu iba á fábrica por miña tía. A súa fábrica, non a miña. Iba á fábrica ao frito para ganar media hora e despois eu non importaba que me cheirara a cabeza, sabes? Non importaba nada. Entón aí mandábame el, era el o que mandaba. No meu caso, que eu era a máis bella de todas as irmás, empecé lavando eu, pero como despois cosía e facían falta os cartos, pois xa me seguiu outra irmá. De todas formas, somos 6 mulleres, 6 irmás, e algunhas xa estudiaron, acordaron xa outros tempos, e xa estudiaron. E das lavandeiras só éramos 2. Unha que vive en Madrid e eu. Fomos as que fregamos de rodillas o suelo e as que íbamos a lavar, solo 2. As outras irmás miñas, algunha non pegou un pau a agua, pero nin un pau, non sabe nin o que. Claro, cambiaron os tempos. Porque cambiaron os tempos, non? Porque tocoulles mellor tempo. Tocoulles mellor, cambiaron os tempos, lavaba eu, despois elas xa, por circunstancias, morreu meu pai e tal, miña nai se tuvo que vir para aquí, a buscar a vida delas e tal, elas xa foron ao colexo, xa empezaban as becas por ser viúdas e tal, e xa estudiaron. E xa, bueno, despois tiñan que estudiar. A ver, aclara ben. Empezaron as becas para os fillos dos guardias civiles ou da policía. A eles dabanlles escola e a eles metíanos onde eles tamén querían. Os demais tururú. Cuidado, pois eu digo que estas nenas ricas. Hoxe falamos diso na clase, os acordáis que falamos del militarismo, del ejército, el fascismo protexía o exército. Mira, Ana quere preguntar. Sí, Ana. Que supuxo para as vosas vidas a invención da lavadora e deixar de lavar a man? Como? Que supuxo para nós a invención da lavadora? Unha liberación que, mira, a miña nai fai 6 anos que morreu e sempre decía o mellor que veu para as mulleres, porque xa aí se empezábamos a valorarnos un pouco as mulleres, o mellor que veu para as mulleres foi a lavadora. Eso foi o mellor. Pero non botades de menos esa, non sei, esa... Esa chance. Dios mío, como podes dicir unha cousa desos? Como vamos a botar de menos? Para nada. Para nada. Pasaba moi ben. Ai, pasábamoslo ben, pero ahora sabémoslo pasar moi ben de outra maneira. Eu de todas formas teño síndrome, porque o ano pasado en este lavadoiro que hai aquí, aí que fostes, este lavadoiro aí, así o da calle Barcela. Pois fun a lavar uns edredóns que a miña filla, levamos no coche, claro, unhas alfombras e todo. Non tedes idea do que disfrutei. Porque sí, podía estender, podía tal, a miña neta tamén veu comigo, tamén lavou, e disfrutei moitísimo. E teño outra cousa, en Vigo conozco bastantes lavadoiros, porque cada vez que paso por un, encantaríame volver a lavar ali. Non, encantaríame por gusto, por gusto. Non por traballo. Non por necesidade. Non por necesidade. Non. Por gusto, lavar unha manta, lavar... Así, sí que me... Xa che digo, ano pasado fun a ese lavadoiro que pasei pipa toda unha mañá aí lavando tal. E os lavadoiros que me entusiasman. Pero claro, os tempos... Che digo que as cabras co vicio os cornos no cu. Eu non voto para nada de menos o ir a lavar a ningún lavadoiro. Cada vez que paso por un digo adiós. Nada. Caetano, usabades bata?
Faldas, claro. No, No, Sí. a bata de cadros esta de... Non había bata, non había bata. Si, eu sei batas. Eu non usei bata nunca, nin a uso, cuidado. Usei batas porque as facíamos para non mancharnos e para fregar e para tal, porque aqueles fregados e aqueles lavados eran de moitísima intensidade. Entón sí que usábamos unhas batas que eran con botosas, sí, non eran así cruzadas. Depois xa viñeron as botas cruzadas, sí, usaba batas. E cando facía frío, puña a roupa por encima ou por debaixo 40 da chalecos cando facía frío. Moito frío, moito. Tapábamos hasta as orellas, como fora con trapos. Sí. Cantas mulleres podían juntarse? Cantas? Cantas mulleres se juntaban os Podíamos xuntar 6 ou 7 ou 5, depende. Porque ademais, claro, moi cedo non podías ir, porque facía moitísimo frío. Ou no verao, ibas moi cedo, no verao ibas moi cedo para que non fixera calor. Pero no inverno non ibas moi cedo, entón casi íbamos todas a mesma. Ademais xa quedábamos, o que dice madre, quedábamos con que fuera para unha festa. Mañá vas lavar? Pois sí, vamos lavar. Pues, claro. Estamos falando de casas de moita xente. Había que chegar antes para coller a mellor pedriña para lavar, porque senón xa che collín aquela pedra, entón aí empezaba o lío. Esa puxena eu outra vez, e ti, non, que puxen eu a chanteina ven aí, é así. Ti querías preguntar? ¿Cómo llegasteis a conocer? ¿Gracias a la asociación o ya de pequeños? Como nos conocimos, a asociación. Eu, bueno, xa o contei alguna vez, pero só así por encima. Cheguei aquí ao barrio no ano 75. No ano 75 cheguei aquí ao barrio e tal, e estaba a iglesia de aí, estaba aquí no instituto. Entonces, eu estaba acostumbrada a ir a misa e a todas esas cosas, porque eran as salidas que tiñas. Íbamos ás novenas para quedar cos mozos. Non é porque íbamos á novena. A novena era por as tardes e quedábamos cos mozos por os camiños, non era por ir á novena. Entón tíamos así como, éramos moi religiosos. E empecé aquí xa estaban os dominicos, non vivían aquí, vivían frente da gasolinera. E aí se empezou a gestar a asociación de mulleres. E a mí, digamos, como que en aquel momento as que estaban dixeron, mira, esa parece que nos gusta para a asociación. E había unhas eleccións, estaba unha que foi profesora daqui do instituto, Marisa Andrade, que algunas a conocedes. Sí, foi profe de galego. Profesora de galego. Sí, e ela xa quería seguir estudiando, e entonces, bueno, pues a mí enrollaronme aí e tal. E despois as demais foronse incorporando a asociación a medida que... E por eso nos conocemos daqui. Nosotros nos conocimos antes en un curso que hubo. Un curso, sí. Un curso que hubo de autoestima e que fixemos tamén aquí. Había un pouco de todo. Sí. Nos hicimos en el... Me parece que vades moi mal de tempo. Sí, é que... Andamos mal de tempo porque que tedes clase a última agora. pregunta xa. Cando quedabas con vosas amigas, sempre íades ao mesmo lavadoiro ou dicías, non sei, imos aquí ou imos a outro? Non iba, no meu caso íbamos sempre a ese mismo lavadeiro, porque era máis para arriba, porque así logo cando chegaba o lavadero municipal, que aí lavábase de pé, aí iban as pijas. Entonces nós dicíamos, nós mandamos a merda todo para baixo. Sí, sempre quedábamos no mismo sitio, sí, sí. Que rebeldía, Sí. Desde sempre. A ver, Bueno, existía esa rebeldía porque éramos... nada, que teñen clase agora, rapazas. Sí, vale. Rapazas. Bueno, Moitas grazas por... Digo placer teros con nós e non descartamos se tedes ocasión de que fagamos outro encontro máis adiante, vale? Cando que ir A mellor nun lavadoiro. A mellor nun lavador. Cando deixe de chover. Sí, vale.